celebramos chamada Festa da Prehistoria. Esta festa celebrasemos unha vez a ano durante 2 días no mes de agosto. Grazas a esta celebración sabemos como se comportaban, onde vivían e como xogaba a xente da prehistoria. Os asistentes a esta celebración disfrazanse de trogloditas cunha barra equilibrada de madeira e a pelota atada pero cun tronco. Esta festa básase aos antigos habitantes de Mos.